Chegou o maio de flores cuberto e nesta vila sábeno ben. Atopámonos ao norte da provincia, ás portas da Mariña Lucense, para celebrar a festa campesiña de Lourenzá. Alcaldesa, vemos a vila de Lourenzá moi volcada con esta festa, con esta data, pero sobre todo hai moito neno e moita nena tamén. Sí, a verdade é que, é unha data na que participa moito a rapazada, sobre todo os nenos, e intentamos que esta tradición que este viva entre as xeracións máis dos pequeniños, porque queremos que eles aprendan en que consiste o maio e que o vayan transmitindo ás xeracións futuras. Que tipo de música é a millor para acompañar unha comparsa como esta? Calquera muiñeira, calquera xota, paso doble, vale de todo, con tal de que haxa música e bon ambiente. De que se compón este traxe de campesiño tradicional? Falda, un mandil, un chal e un sombreiro, todo tradicional. O que traemos flores nos sombreiros e así unha roupa un pouco colorida. Unha data especial que mantén viva a tradición da vila unindo dúas festas tan emblemáticas. Bueno, contanos un pouco, que podemos ver aquí, que temos neste espacio? Temos aquí que está refregando o maíz como antiguamente e depois temos aquí a Pancho que traemos todos os anos para que aprecien os animales, para que teñan valores, para que aprecien o ancestral, o de sempre. Vemos que ten moito mérito tamén que Lourenzá sigue sendo das poucas que alza man para esta tradición do maio, É dos poucos concellos da provincia onde se sigue celebrando esta tradición tan ancestra. Está xustificado porque se foi transmitindo isto de xeración en xeración e a verdade é que estamos moi contentos de que isto se siga mantendo de cara a un futuro. Pois eu marcho daqui cunha cousa ben clariña, e é que en Lourenzá segue habendo gusto e pasión polas festas de sempre cos de sempre.